Bo día a todos e a todas. Alternativa Galega de Esquerda vai apoiar a iniciativa que se relaciona con alguna que representamos nos mesmos neste propio plenario ou nas comisións. Falamos, e aí contradigo a voceira do BNG, señora Paz, non é asumible para o Partido Popular esta iniciativa, porque o Partido Popular, desde logo, non quere eliminar os gastos de propaganda, porque, como todos ben saben, a propaganda é a forma que adquire a mentira política, non? A mentira política que inocula o imaginario da sociedade galega a través precisamente desas políticas de clientelismo, políticas de favores que se adquiren a través dos medios de comunicación, que se ven abocados moitas veces a sobrevivir desta maneira a través deses favores. Por exemplo, con aquela campaña, ¿no?, que falaba de dar diñeiro aos medios de comunicación para que divulgasen en clave positiva a acción emprendedora do goberno galego. No fondo, o que estamos asistindo é a unha malversación de fondos públicos, porque así hai que verlo, é dicir, a propaganda política, a propaganda é unha malversación de fondos públicos e é unha mentira, e desde logo é un uso nada ético dos recursos públicos. Por iso, temos que recuperar os principios de veracidade, de transparencia, de ética, de legalidade, de neutralidade, de non discriminación, de pluralidade, de respeto polo ben público e, sobre todo, de respeto á cidadanía, ao seu dereito a unha información veraz e o acceso aos servizos públicos, que para eso deberá servir fundamentalmente a información institucional e non, desde logo, para o que se está empregando. Isto relacionase de forma moi estreita, e xa o mencionou tamén a voceira do BNG, coa lei de transparencia e bo goberno. Nos aquí na discusión xa faláramos que non era o mesmo bo goberno que goberno electrónico, que é o seu único mantra, o que teñen vostedes, e por riba, de forma incorrecta e mal xestionado. Pódese observar perfectamente como a súa transparencia, a transparencia do PP, a transparencia neoliberal, é unha transparencia pornográfica, é unha transparencia que fuxe da ética. Nese portal de transparencia podemos ver como, desde que está en vigor, contratos a dedo, cada semana 87 contratos menores, casi 2 millóns de euros concedidos a dedo sen publicidade, dunha forma, ademais, que non é posible ás veces rastrexar, porque os contratos duran nesa web unha semana e logo desaparecen, e mesmo non é posible descargar os documentos e non é posible acceder a toda a información, de tal forma que e iso aparece profundamente relacionado precisamente coa política de compra-venda de favores que se fai a través dos medios de comunicación, porque moitas veces eses contratos menores en publicidade son precisamente a medios de comunicación. Por lo tanto, nos defendemos que é preciso que o presidente cumpra con aquel anuncio, o 15/10/2013, anunciaba a inminente chegada do proxecto de lei de publicidade institucional nun debate do Estado da Nación. Desde logo, sabemos que non é o interese do Partido Popular, nin do presidente, nin de ninguén, cando se achega un final de legislatura, cando se achega época electoral, lóxicamente non é, digamos, o desexo do Partido Popular renunciar precisamente o que máis vai favorecer a súa política de mentiras para intentar incidir no imaginario dunha sociedade que se pensa que está dormida e que pensades vos que a podes adormecer ainda máis a través dunha mala información. Nos agardemos que a cidadanía sexa máis inteligente e saiba ler entre liñas e saiba acceder a outro tipo de información onde se poda despertar e liberar das gadoupas da mentira na que vostedes nos están sometendo día a día. Desde Alternativa Galega de Esquerda, polo tanto, apoiamos a iniciativa do BNG, porque, desde logo, nos tamén apoiamos aquela proposición de lei que se registrara o 24/9/2014 a través da iniciativa da Asociación de Medios en Galego, porque é unha necesidade, e por ética, xa se dixo, por xustiza, por democracia, non podemos permitir que os gobernos, o goberno do PP, o goberno da dereita, faga mal uso do diñeiro de todos os galegos e de todas as galegas para o único beneficio das súas ideas neoliberais, que o único que fan é destruir o ben público, o ben de todos e todas. Nada máis. Gracias, señor Ron.